Ben queridos hermanos, ya desde el comienzo de la cuaresma, preparando con penitencias y obras de caridad. Hoy juntámonos aquí para inaugurar con toda a Iglesia a celebración do misterio pascual da paixón e resurrección do noso Señor. Misterio que empezou coa entrada do Señor en Jerusalén. Por lo tanto, ao conmemorarmos con fe e devoción esta entrada salvadora, acompañemos ao Señor con noso corazón, para que unidos agora a súa cruz pola gracia, teñamos tamén parte da súa resurrección. O Señor sexa con vos. Lectura do Santo Evangelio segundo Lucas. E dito esto, Jesús botou a andar deles camiño de Jerusalén. E cando se aproximaban a Betfagé e a Betania, ao pé do chamado Monte das Oliveiras, enviou dous discípulos dicindo: ida á aldea que teñes aí enfrente e atoparedes atado un burriño que ninguén montou ainda nunca. Soltade e traede. E se alguén vos pregunta por que o soltade, respondede: vaille falta ao Señor. Foron os discípulos que atoparon todo tal como lle fixeron. E cando soltaron o burriño, preguntaronlle os donos: por que soltaron o burriño? Eles contestaron: vaille falta ao Señor. Levaron a Jesús e botando os seus mantos sobre o burriño, axudaron a montar. E ao pasar a xente sentía os mantos polo camiño. Cando se aproximaban a peixada do Monte das Oliveiras, moitas a lombada deben claramente por todas as maravillas que tiñan aquí decían: bendito que ven como rei no nome do Señor, paz no ceo a gloria no máis alto. Algúns dos fariseos que estaban entre a xente dixeron: mestre, reprendo aos teus discípulos. Pero Jesús respondeu: aseguro-vos que se estes calan, as mesmas terras cerrarán. Palabra do Señor. Oración. Aumenta, Señor, a fe nos que esperamos en ti e escoita as nosas preces para que cantos hoxe levamos os ramos en honor de Cristo victorioso, unidos a Él poidamos ofrecerche o fruto das súas obras. Por Cristo noso Señor. Oración. Deus Todopoderoso e Eterno, digno de bendecir estes ramos e a nós que acompañamos con alegría de poder, concédenos entrar en Jerusalén do ceo. Por Cristo noso Señor. Non ci va muito. Non toccò aí. La mattina.